Con el objetivo de recuperar el valioso recinto arqueológico del Castro de Armea, cercano a la iglesia de Santa Mariña de Augas Santas, esta mañana se ponía en marcha la segunda intervención en el Monte do Señoriño, unos trabajos que continúan las excavaciones realizadas el pasado año en la llamada Parcela da Atalaya. Unha vez que o ano pasado nos centramos en delimitar o que é o castro de Armea, delimitar hasta onde chegaban as súas estructuras, tamén de ver un pouco as características que tiña, de excavar en varias zonas, pois agora xa nos centramos na plataforma da Atalaya, que é donde excavara Francisco Conde Balbís na década dos 50. Vimos a magníficas estruturas que alí había, tamén que estaba moi ben conservada. Se trata de una intervención financiada por el Concello de Allariz, que aportó una inversión de 30.000 euros y personal municipal al proyecto, que, según palabras del alcalde Francisco García, pretende rescatar algo más que valores culturales en el municipio. No obstante, García criticó a la Consellería de Cultura por no prestar atención al yacimiento. Pola nosa parte, simplemente sigue sorprendéndonos que a Consellería de Cultura, a Xunta de Galicia, en relación a este xacemento, a súa importancia, a súa relevancia, as peticións de colaboración que lle temos formulado, pois teña dado a calada por resposta e ni siquiera teña habido unha preocupación por a propia descuberta dos xacementos, non?